A unidade móvil de recollida de sangue desprazarase a Vilagarcía dos días 8 ao 10 de agosto con motivo da campaña de verán de doazóns de sangue. Estará situada na Alameda en horario de mañá e tarde os xoves e o venres e únicamente de mañá o sábado. Dende Ados mostran a súa satisfacción pola solidariedade á hora de doar, pero piden un esforzo aos grupos cero positivo e cero negativo. Neste momento, todos os nosos grupos están en bons niveis, hagas o cero positivo e o cero negativo, que están un poquinho por debaixo do normal, non? Están un pouco en nivel baixo, e recordar, polo tanto, a esos doadores que teñen o grupo cero positivo e cero negativo, pois que son necesarios, non? Poderán doar sangue ás persoas comprendidas entre os 18 e os 65 anos con máis de 50 kilos de peso. Vilagarcía é, segundo Marisa López, un dos concellos que máis participa. A boa resposta dos vecinos e veciñas que acuden a donar pois sitúa este concello nunha tasa de 42 por mil, non? Superando en 2 puntos a media galega e a recomendación da Organización Mundial da Saúde, non? Decir que o ano pasado acadáronse nesta localidade máis preto de 1.600 doazóns, das que 80 foron doadores novos, non? Por lo tanto, pois, subliñar este bo resultado. Dende o Concello mostran a súa satisfacción por colaborar coa campaña e pola boa resposta da veciñanza. O Concello de Vilagarcía está encantado de participar con esta campaña, estamos moi contentos porque aquí hai unha participación moi boa da cidadanía. Como todos sabemos, é necesario este tipo de campañas de recollida de sangue porque estamos falando nada menos que de salvar vidas. Ademais desta campaña, a unidade móvil desprazarase a Vilagarcía todos os venres e sábados da segunda semana de cada mes.